Todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Tentolas e do Lacón con Grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este, quen non quere ser galego? E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Lección primeira. Hoxe, en Collidos nas Patacas, aprendemos todo o que hai que saber sobre o noso instrumento por excelencia, a gaita galega. Lección segunda. E continuamos cunha materia imprescindible para a época do verán. Como hai que facer para mercar un barco de recreo. Atentos todos, comeza Collidos nas Patacas, un curso práctico e nada acelerado para ser galego diplomado. Lección primeira, a gaita galega. Mira, Paco, acaba de chegar esta carta dende os Estados Unidos. É de Daniel Smith e o curioso é que este raparigo toca gaita. Vaya, anda, que non chega a lonxa a gaita galega. Pois sí, este rapaz di que é gaiteiro. Bueno, que está aprendendo e que quere saber se lle axudamos e lle contamos todo o que un bo galego ten que saber sobre gaita. Pois non lle puido preguntar a ninguén mellor. Marcho, pou ver se lle dou resposta. Como que marchas? Diso nada, quieto aí. Eu tamén quero ir. En todo caso, botámolo a sortes. Teño unha idea mellor. A Mira, ver. casualmente, aquí hai unha gaita. Se che parece, probamos a tocar e o que mellor toque vai, paréceche. Paréceme, pero empezo eu. Para ti a gaita. A ver... A ver como vai iso, a ver. A ver. Éncheme ese fol. Sí. O que Raquel non sabe é que o ten todo perdido, que eu toco a gaita dende pequeno. Como vai? Pero non contaba con que isto era tan complicado, que non son quen nin de encher o fol. Parece difícil. A ver eu que tal o fago. Proba, xa verás. Sí que parece difícil. Que sí. Dalle. Vale, veña, xa. Tampouco fai falta que presumas. Veña, corre, vai ti. Toma, quédate coa gaita. Talo, guiño. Obradoiro, Antón Corral. Debe ser aquí. Bos días, Antón. Vale, hola, bos días. Que tal Que tal? estamos? Acertado moi ben. Que tal? Moi ben, pois contolle, eu andaba a buscar un mestre que me desvelara todos os segredos da gaita e dixéronme que vostede era o millor. Bueno, non sei, iso hai que velo aí dentro. Antón Corral, mestre gaiteiro collido nas patacas. Fundou o Obradoiro Escola de Instrumentos Populares de Vigo e a banda de gaitas Xarabal. Falar del é falar de gaitas. Entón, este é o Obradoiro de Antón Corral, o sitio onde facedes maxia, non? Bueno, intentamos. Intentádelo, e imagino que aquí... Maxia musical. Maxia musical, obviamente. E supoño que aquí traballaredes fundamentalmente coa madeira, polo que estou vendo. Indudablemente, sí, bueno, é a materia prima principal, sin lugar a dudas, para gaitas, pitos, requintas, en fin. E claro, non só recibir estes tacos, bueno, o primeiro que tens que ver, o destino que leva cada taco. Porque ti, cando colles isto, xa ves que parte da gaita é. Xo visualiza. É moi importante o ver, estudiar o taco, a beta, para que peza poda ser destinada, non? Aí é onde se nota a experiencia, aspirantes. Antón leva tantos anos fabricando gaitas que só dun vistazo sabe cal é o mellor uso para a peza de madeira. Esta era granadillo, dixéchesme. Granadillo, pero aquí hai madeiras de máis cores diferentes, que supoño que serán distintas tamén. Sí, por exemplo, temos aquí un pau violeta, pau santo. A orixe da gaita está
do outro lado do mar, normalmente. En Sudáfrica, en Nas Brasil... madeiras casi, nas madeiras xuxe casi, non? Cal é a propia daqui? Cal sería Pois a máis mira, a común madeira en propia Galicia? daqui é, precisamente, o buxo. O buxo. Isto. Xa ten unha cor totalmente distinta, unha madeira amarela. Sí, totalmente, é unha madeira bastante clariña. Bueno, en fin, lamentablemente queda moi pouco xa, entón tens que valerte precisamente de outras madeiras para poder, en fin, sacar uns timbres que realmente che gusten, non? Por exemplo, o pau violeta é curiosísimo que ten o mesmo timbre que ten o buxo. Entón, polo que estamos vendo, distintas madeiras, o buxo propio de Galicia, pau violeta do Brasil, granadillo de Sudáfrica, madeiras que veñen ao Obradoiro para sacar daqui unha gaita. Espero que esteades tomando boa nota. Clarísimo, as partes da gaita. Futuros gaiteiros e gaiteiras. As partes principais da gaita son 4. O primeiro é o fol, é onde se garda o aire. Despois está o punteiro. É parecido a unha frauta doce e a melodía sae dos seus 8 buratos. Dentro do punteiro está a palleta, que é unha peza de cana que fai vibrar o aire. E por último, temos o roncón. Apóiase sobre o ombro do gaiteiro e dá ese son grave e continuo que ten a gaita. Isto do que me falas da veta, por que é tan importante para facer unha gaita? Bueno, a veta é importante para, por exemplo, esencialmente nun punteiro, non? O sea, o punteiro leva un calibre interior, leva un torneado exterior, e se a veta é totalmente igualiña, a parede vai ser tamén igual. Entón, o sonido, o timbre, vai ser de moito mellor calidade. A alma da gaita é a madeira coa que está feita, e o son será mellor canto máis uniforme sexa a súa veta. Bueno, mira, presénteche aquí o meu neto Ramón. O teu neto Ramón, que vexo que está todo concentrado. Que te pillamos facendo, Ramón? Isto que ven sendo? Pois, agora mesmo pilladesme facendo o calibre interior do punteiro. O calibre interior. Podemos dicir que é casi a alma do... A alma do punteiro. Do punteiro. Hai que ir comprobando con varias cuchillas e vamos comprobando ata onde chega o calibre. Mirade para aí con que mimo traballa Ramón. Pase niño e con boa letra, que esta non é unha labor que se poida facer con presas. É un proceso lento. Isto é o que máis me gusta a min, o torno. Co rápido que vai, hai que ter moita arte para que non se desvíe nin un milímetro. Apuntade, pupilos, co modelo sempre diante, hai que ir medindo paseniñamente o calibre do punteiro. Para que quede afinado, hai que facelo con moita exactitude. Ramón, aí estou vendo que xa tes un punteiro xa case feito, ten os remates metálicos e todo. Pois sí, neste caso xa foi calibrado, foi anelado ou combinado, que neste caso no Obradoiro facemos diferentes combinacións e personalizacións. Un último pulido. Ajá. Para proceder agora a facerlle casi o máis importante a hora de tocar, que serían os furados. Claro, ahora. Xa. Bonito, xa é precioso, si xa parece un punteiro. Faltalle, obviamente, o máis importante, os buratos, que imagino que será unha tarefa moi delicada. Pois sí, é unha tarefa bastante delicada, verdad? Pois imos a... Imos con ela. Apuntade, pupilos, que isto é ben curioso. Sabías que a gaita é un dos instrumentos máis difundidos por Europa? Atopámola dende Irlanda ata Francia e dende Polonia ata Italia. En Galicia non íamos ser menos. Hai milleiros de galegos que tocan a gaita. É o noso instrumento por excelencia. E cando é que se toca a gaita? Hoxe en día está presente en todo tipo de eventos, dende bodas ata actos oficiais, pero non sempre foi así. Antes era propia do rural, sobre todo nas festas. Era común contratar gaiteiros de zona, mesmo era unha forma de medir a riqueza da parroquia. Niso non cambiamos moito.
cambia os gaiteiros por orquestras e estamos nas mesmas. E se antes a gaita era sinónimo de festa, agora é sinónimo de Galicia enteira. Non hai 25 de xullo sen gaiteirada, e se nos visita un persoeiro sempre anda un gaiteiro polo medio. Agora é mellor que falemos baixiño porque estamos nunha tarefa que require moitísima concentración, nada máis e nada menos que facéndolle os furados ao punteiro. A concentración é máxima, non? Porque tes uns puntiños moi finiños que é onde realmente lle vai a corresponder cada nota ao punteiro e claro, aí non te podes absolutamente salir para nada dese punto, non? É que se saes 1 milímetro xa está E desafinado. realmente xa desafina prácticamente a nota. Ten que ser xusto mismo onde está o punto a broca que lle corresponde, claro. Agora que lle responde. E debidamente centrada, non? Como ves aquí, me leva un cónico de madeira que leva exactamente o mesmo calibre que ten o ponteiro por dentro, debido para que non se desvinen a broca nin queden virutas interiores, me entendes? Ti sen presión, Ramón, que coa bo Antón supervisando todo o proceso a saír unha peza estupenda. Se eu che encargo unha gaita hoxe, cando a teño? En canto Bueno, tempo? pois agora máis ou menos estamos dando 5 ou 6 mesiños de... 5 ou 6 mesiños. De demora. Tomade nota, pupilos. Se queredes unha gaita, hai que esperar un tempo mínimo, 5 ou 6 mesiños, e se o artesán se apura para facer xa. Vai a facer con cariño sempre. Sabes tocar a gaita? Que fa, Raquel? E sabes tocar a gaita? No, dende logo que non sei, pero que non sabes o que me pasou. Que? A ver, apostei con Paco a ver quen dos dous tocaba mellor a gaita. E non fun quen nin de encher o fol. E Paco? E Paco tocaba que non vexas. A ver, déxame probar. A ver, proba. Pero é complicado, xa cho aviso. Dalle. Está complicadísimo. Xa cho dixen. E Paco? A primeira? Paco, sí, tocaba que non vexas. Eu creo que hai algo que non che contou ese condenado, Eu creo que tamén, fíxome trampa seguro. Fago unha cousa, levo unha gaita. E miro se é problema noso ou é que é tan complicado como parece tocar a gaita. Veña, pois vale, vai. Ala, adiós. Veña, ata logo. As gaitas que se fan agora nun obradoiro como o voso son iguais que as gaitas que tiñan os nosos bisavós ou evolucionou este instrumento tamén? Home, sin lugar a dudas, evolucionou. A gaita evolucionou e moito, e Antón Corral é todo un sabio. Mesmo garda no seu obradoiro algunha peza de gran valor histórico. Daquela que había, pois, recoñecidas tres, chamaban guileira, redonda e tumbal, que non había unhas unidades concretas. Tres tonos distintos. Tres tonos distintos, hoxe hai 14. Hoxe hai 14. Hoxe hai 14 xa, a riqueza a nivel de tonalidades é moi importante tamén, non? Hai aquí unha moi curiosa, posiblemente de pase dos 100 anos de antigüedade, en este caso artesán descoñecido, naqueles tempos. Mirade pra aí que gaita máis bonita, é das máis antigas que se conservan hoxe en día. Libreta de exercicios. E ti, sabes tocar a gaita? Santiago de Compostela recibe cada día a centos de visitantes. Pero canta xente sabrá tocar a gaita galega? Mira, aquí están los agujeritos y por algún sitio hay que soplar. ¿Por dónde se pita? Este para soplar, este para repinicar aquí. Tiqui, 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 tiqui. Sopla. Esta no funciona, ¿eh? ¡Sopla! No gastes tanto aire, tío. Mantener el equilibrio y soplar y apretar a la vez. Muy difícil. Me hubiese gustado mucho saber tocar la gaita.
Por ver aquí hai, por exemplo, como se unha- aplica a marquetería na gaita. Digamos que para min pois, sería a máis especial, non? Seguro que Antón ten algún tesouro guardado polo Obradoiro. A ver que nos pode amosar. Ten como, o sea, con moito traballo manual e Pero isto son probablemente... todo incrustacións. Sí, moito traballo de marquetería e incrustación. Pero isto é cada adorno é feito a man, un a un. Totalmente, totalmente. Isto non se fai no torno, isto tes que ir... No. Pero, bueno, primeiro tens que meter peza por peza, e pois tamén nácar, tamén ten algunhas peciñas de nácar. Unha Son auténtica gaitas, o sea, maravilla. que levan moitísimo tempo e que comercialmente non sería posible. Un traballo que non podes calcular realmente, por sobre 11.000 euros. Home, ben o vale. Ben vale 12.000 euros unha gaita como esta. 11.000, 12.000... E agora, Antón, que estamos aquí, tía máis eu, que marchou Ramón, ti eras o que mellores gaitas facías. Ti presumías de ser mellor artesán. Pero como gaiteiro tocando, quen toca mellor? Ti ou o neto? Bueno, eu creo que o neto bastante bastante mellor indudablemente, non? Pois eu penso que teremos... Cos anos perdes cualidades, sí. Como es, Antón? Deixa algo os demais. Moito ollo, pupilos. Ademais da galega, en España hai outras variedades de gaita que compre coñecer. A gaita asturiana é moi similar á nosa, pero algo máis grande e rudimentaria, e iso afecta no son, que é algo diferente. En Cataluña chamanlle sac de Gemex, ten 3 bordóns os nosos roncos unidos na mesma peza, pero non van no ombreiro, senón que colgan por diante. En Aragón teñen a gaita de boto. O fol está cuberto cun vestido de nena por mor dunha lenda. Ademais, paralelo ao punteiro van a ronqueta e o roncón. Xa vedes, aspirantes, te atopes onde te atopes, a gaita é un asunto moi serio. Xa convencimos a Ramón para que nos toque unha peciña, pero nesta casa, como fan gaitas xuntos, tamén teñen que tocar a gaita xuntos. Así que temos aquí o avó, o neto e o pai, a Suso, que tamén é músico, toca o bombo e vai nos axudar agora. A min liarme para tocar o tambor, así que a ver como sai isto. Dalle unha muñeira, Ramón. Pois os Corral xa vedes tocan moi ben e ademais saben moitísimo sobre gaita, pero nós creo que aínda temos que aprender algunha cousiña máis para ser auténticos galegos diplomados. Atentos porque non vai quedar aquí a cousa. Todo isto de facer gaitas está moi ben, pero non vale para nada telo o mellor instrumento se non lle sabes sacar partido. Teremos que aprender a tocar. Por iso estou aquí, en Mesía, nesta escola da clase Manuel, e vou ver se me acepta como alumno. Manuel, que tal? Como estamos? Muito ben. Mira, que eu andaba a buscar un profesor de gaita que fora bo, ti vexo que tes bastantes alumnos. Pois sí, pois viñechamos sitio. Moi ben. Manuel Varela, gaiteiro collido nas patacas. Son moitos os gaiteiros de Ordes a Melide que saben tocar grazas a Manuel Varela. Leva anos dando clase, é toda unha autoridade no eido da gaita. Cantos alumnos tes aquí nesta escola? Pois andaremos nos 20 e pico. 20 e pico alumnos. Sí. Nesta sección, despois temos a sección de pandeireta, de baile e tal, que son outros 30 e moitos. Xente miúda. Eu o que quería ver era se eu
podía ser hoxe o teu alumno. Trouxen a miña gaita, non sei se me aceptarás. Home, malo será. Malo será? Malo será. Que é o primeiro que teño que facer? Montar e afinar, xa sabes. Montar e afinar. É o que nos queda. Pois vou me poñer o chollo. O chollo, Se quero que Manuel me acepte como alumno, vou me ter que esforzar. Aprobar esta lección non vai ser tan doado. Pero tens que explicarme agora como afinamos, porque eu esto... Os gaiteiros sempre botamos, pois mira, basicamente, ao mellor unha hora e media afinando a gaita, pois desafinar na media hora, non? É porque é necesario botar tanto tempo afinando unha gaita? Home, é un instrumento acústico, está feito de madeira, son materiais moi sensibles, é dicir, os mecanismos que fan soar a gaita son todos mecanismos de madeira, de caña, entón son moi susceptibles ás variacións de humidade, de temperatura, e iso fai que tanto podamos estar moi ben afinadiños ahora como a volta de 10 minutos, se nos cambian as condicións, e mesmo o noso alento pode chegar a cambiar as condicións da Tan gaita. delicada é unha gaita? Mais. Máis delicada Mais ainda. sí. Entón eu como fago para saber se estou afinado ou non? Dame aí un do, un re, ou non sei que será para ti. Para mí estás un pelín alto, pero... Un pelín alto. Sí, podemos... Isto ti sabelo do oído ou como o sabes? Pois un pouquiño de todo. Ti xa tens moita experiencia neste chollo. E se non temos o noso primo aí, que mira, fíxate, temos aquí o noso primo Don Afinador, que nos dice estás alto, estás baixo. Xa sabedes, pupilos, ou tedes un oído tan experimentado como o de Manuel, ou ides vos ter que axudar dun afinador. Se a luz se pon verde, estades afinados. O gaiteiro, o máis ligón da aldea. Non hai gaita sen gaiteiro, pupilos. É unha das figuras máis queridas do país. Un gaiteiro non é só quen toca a gaita. Se te chaman gaiteiro, se cadra queren dicir que és unha persoa algo atolada ou que lle imos facer non moi de fiar. Atolada por non dicir festeira e moceira tamén, porque de onde lle ven a fama de Casanova o gaiteiro. Cando o gaiteiro chegaba a Romaría era cando de verdade comezaba a festa. Eran famosos e moi seguidos polas xentes da aldea. Para que o entendades ben, eran como as rockstars de hoxe en día. E claro, as rapazas detrás deles que ían. Tocamos para afinar unha muñeira, entón. Veña, mira, se queredes imos chamar ao sétimo de caballería que nos veña a botar unha man. Que é o sétimo de caballería? Se queres, chamámoslo e probamos. Parece. Chamos. A ver quen ven por aí. Aquí veñen, son as rapazas que tocan a pandeireta na Escola de Música e Baile Tradicional de Mesía. Pero canta xente me traes aí, Manuel. Veña, vamos. Desde logo, con tanta xente, seguro que os ensaios son divertidísimos, pero é o bo deste curso. Ademais de aprender, pasámolo ben. Métome aquí no medio das rapazas. Por aí polo medio. Dámoslle a muñeira. Vamos alá, cando queirades. Señoras e señores. Que empece a foliada. Vaya, pois parece que hai nivel aquí en Mesía. Non sei se estaría a altura. A ver que me dice o profesor ao final da clase. Entón, Patri, ti es a profesora de percusión de toda esta recua. Sí, a verdade é que eu son a que lle ensiña a tocar a pandereta. É a moita honra, a verdade. A verdade é que parece que o toca ben, non? Sí, son moi boas alumnas. Son moi boas alumnas. E que a gaita, así soa, non luce demasiado. Hai que acompañala con percusión, bombo, tamboril. Pandereta, para min, é un dos instrumentos máis imprescindibles. Que é o que máis se toca? A muiñeira e a xota. A muiñeira? Como sería unha muiñeira? Para que poidamos identificar todos. Facemos unha demostración? Venga, 1, 2, 3.
Unha xota. Unha xota. Que sería? Gaiteiro, pandereteiro, vou sair daqui feito todo un experto. Manuel, teño unha dúbida. Un gaiteiro, un alumno, unha vez que empeza en clases, canto tempo ten que pasar antes de que poida ser gaiteiro, antes de que poida tocar a gaita? Bueno, depende, hai pa todo, non? Hai xente que... Cada un ao seu ritmo, pero nun 6 meses xa podemos estar tocando as primeiras pezas se practicamos na casa. Nunca é tarde para empezar a tocar a gaita, senón que lle pregunten a Julio. Ti con cantos anos empezaste a tocar a gaita? Con 66. Pero ti tes xa 66 anos, estás feito un rapaz. Teño máis. Tes máis? Cantos tes? Empecé con 66. Cantos tes agora, se pode contar? Levo 3 anos, teño 70. Veo un fillo tamén. Tamén gaiteiro? Tamén teño as netas. Así dá gusto, familia de gaiteiros. O que hai que poñerlle é interés. A mí gustame, e paso ben, e gustame vir aquí. Se pensabas poñer os anos como excusa para aprender a tocar, estás moi equivocado. Isto da gaita non ten idade. Profe, que tal o fixen? Pasei a proba, aceptasme como alumno? Bueno, que facemos? Aceptámoslo, sí ou non? Estes gaiteiros, estas pandereteiras, estes percusionistas, co ben que tocan, me merecen aprobar o noso curso. E máis, son galegos diplomados con matrícula de honor. Libreta de exercicios. Sabes nomear as partes da gaita? Nada, non dou pé con nota. Pero toparei alguén que me sepa identificar as partes da gaita. A bolsiña. Sí. O soplete. La barriga. El pito. Esto sería la... ¿no? Se chama gaita de fol. O fol, esto. Este o fol e non che sei máis, aínda que son galego non o sei. Este de aquí, el caleu roncón. Caleo roncón yo este. Pois o roncón debe ser este do final, que é o que ronca, non? Podría ser el que hace los sonidos más graves, y roncón te suena grave. Este é o punteiro. O punteiro, claro. Porque vas puntando las notas. A ronqueta debe ser esta, el ojo. Por que a diferencia é entre roncón e ronqueta? Porque a roncón é máis grande e a ronqueta é máis pequena. Aí chego,
Agora que xa aprendimos a tocar, temos que subir de nivel. Imos ir onde uns profesionais da materia que xa levan anos tocando. Estou en Baiona e de aquí son uns gaiteiros moi peculiares. Vou volos presentar que con eles hoxe imos ir de festa. Que tal, Abóbriga? Que tal, Paco? Que tal, Moncho? Que tal? Hola, Paco. Abóbriga, gaiteiros collidos nas patacas. Abóbriga, xa nos explicarán que quere dicir ese nome. Este grupo naceu en Baiona, como non, nunha festa. Tanto gustaron que decidiron tomalo en serio e hoxe tocan por toda Galicia. Eu estaba buscando uns gaiteiros que me levaran de festa e creo que vos pillo en acción, que tedes aquí todo preparado, non? Todo preparado para cargar xa. Si queres vir con nós... Eu vou con vos encantado e se queredes boto vos unha man para cargar no remedio, coche. se vas vir tes que cargar, si non olvídate. Que instrumentos tocades en Abóbriga? Hai clarinete, saxo... As voces, que son estas chicas maravillosas. As gaitas e, bueno... requinta de vez en cando tamén. Isto de Abóbriga que soa así un pouco raro, que significa? De onde ven o nome? Home, o nome, a verdade é que ven de moi antigo, non? Era como denominaban a Baiona antiguamente, os gregos, os romanos, e así. 1, 2, 3, 4 sodes, somos 7 en total. Eu creo que nunca vemos todos no coche. Con quen vou? Ves comigo. Vou contigo. Teño unha furgoneta, te meto atrás. Unha furgoneta, pois veña. Pois imos á festa guarda, vémonos alá, de acordo? Veña, ata logo. Creo que hoxe, cos Abóbriga, aparte de aprender de gaitas, imos a cantar, a bailar e a pasalo moi, moi ben. Seguro que sí. Sabedes, os gaiteiros son festeiros, pero cando adquiren un compromiso tamén son xente seria, como debe ser. Como tocar a gaita e levarse ben cos veciños. Que sí, que a gaita nos encanta e estamos moi orgullosos dela, pero hai ocasións nas que pode chegar a ser difícil convivir con ela. Moi importante, non te poñas a tocar a todas horas, e moito menos cando é a hora da sesta. Se tes gaita electrónica, ensaya con ela e pon auriculares. Mira de tela sempre afinada e xa, se nos poñen a tocar gaitas nunha habitación pequena, podes sair daí coa cabeza como un bombo. O mesmo pras gaitas de xoguete que se lle compran aos nenos. Nunca vin unha que durase máis dun día, e con razón. Un pouco de gusto cos farrapos e coas borlas. Non chos vayan confundir coas cortinas da casa da avoa. Pois xa sabedes, alumnos, as gaitas afinadas, mellor en espazos abertos e, por favor, a tamaño natural. Velaí están, vestíndose de gala para a actuación desta noite, que os gaiteiros sonche ben presumidos. Xa está a piques de comezar a actuación, eu estou aquí cos dous gaiteiros. Está todo listo? Está a ferramenta a punto ou aínda... Está todo preparado. Como vedes o público? Vais a liar unha boa festa aquí hoxe? Ahora están calados, pero están esperando que empecemos xa, así que... Vamos, vamos. Vaya marcha teñen estes gaiteiros, pánselle a un os pés.
Veña, pupilos, a bailar todos, atentos á coreografía. Tomastes boa nota, pupilos. Repasamos conceptos. A gaita nace da madeira coa que está feita e a máis empregada tradicionalmente era a de buxo. Non hai dúas iguais, fanse artesanalmente durante varios meses. Case tan complicado como aprender a tocar este instrumento é aprender a afinalo. E, sobre todo, a gaita está feita para soar nas festas e a ocasión propia para tocala. Eu penso que con todo o que aprendestes hoxe xa estades preparados para probar con nota o exame sobre o tema da gaita. Vos ide facendo os deberes, que eu sigo aquí de festa. Continuamos co noso curso. Como é que facemos os galegos para mercar un barco de recreo? Encollidos nas patacas damosche todas as claves. Dende que barco é o ideal para ti ata en que te tes que fixar cando mercas un barco de segunda man. Os galegos temos unha relación moi especial co mar. Navegar polas nosas rías é un prazer o que ninguén se pode resistir. E quen non soñou algunha vez con ter o seu propio barco, xa se sea para ir tomar o sol a alta mar ou para pescar uns robalos para a cea. Dende logo que temos onde elexir. Yates, veleiros, dornas ou mesmo chalanas con que flote ben nos vale. Pero hai certas cousas que un galego de categoría debe coñecer para facerse con un. Así que moi atentos porque aí vai a nosa lección de hoxe. Que ten que saber un bo galego para mercar un bo barco? Collede lápiz e papel porque isto é para anotar. Lección segunda. Que debe saber un bo galego para mercar un barco de recreo? O primeiro que debo ter en conta se quero facerme cunha embarcación é ter unha primeira toma de contacto con unha. Coa miña escasa experiencia no mar e un presuposto axustadiño, eu penso que o mellor será empezar por algo modesto, por un barco xeitoso pero pequeniño. E como se ofreceron a darme unha volta nun, pois vou aproveitar a ver que tal me manexo e como se me dá isto da navegación. E quen mellor que todo un experto do mar como segundo para esa primeira toma de contacto. Segundo, mariñeiro collido nas patacas. Segundo é un mariñeiro dos de toda a vida. Durante case 40 anos estivo embarcado pescando por medio mundo. A remo ou a motor non hai barco que se lle resista. Te ve los barcos no porto a navegar neles, hai moita diferenza, aspirantes. Así que antes de facer ningunha compra, é mellor experimentar a bordo e comparar embarcacións. Vaya, saber o que queremos. Bueno, pois, se che parece, embarcamos. A ver. Para que utilizaste este barco? Para que o podería empregar eu? Antes íbamos pescar aos viveiros, que había moitas fanecas, burases, xorelos... Mariñeiro precavido vale por dous. Mira para aí, co chaleco e todo. Conta, conta, que temos que saber antes de empezar, Raquel? As normas básicas, que teño que ter en conta? Chaleco salvavidas. Chaleco salvavidas, bencalas, e os papeles do motor e os papeles da barca. Importante, moita atención a este dato. No mar existen tamén unha serie de normas de obrigado cumprimento. Hai que ter todos os papéis en regra e levar a bordo bengalas e chalecos salvavidas, porque a seguridade é o primeiro. Isto hai que telo moi claro para superar esta lección. Atentos, navegantes, todas as embarcacións de recreo teñen que levar uns materiais de seguridade básicos. Por suposto, cada tripulante ten que ter o seu chaleco salvavidas, pero tamén hai que levar unha caixa de primeiros auxilios e bengalas de emerxencia. Ademais, hai que ter os papéis do barco en regra, igual que co coche. O primeiro é o primeiro, o título. O patrón ten que levar sempre o seu título de navegación actualizado. E despois están os papéis do barco de recreo. Cada embarcación ten que estar inscrita nun país. Para poder levar a bandeira española hai que registrar o barco nas capitanías marítimas dos portos e hai que guardar no barco unha copia. Con ese rexistro danche a matrícula, que ten que estar pintada en ambas as dúas armuras do barco.
Tamén hai que levar un certificado de navegabilidade. Indica que o barco pasou a ITB, a Inspección Técnica de Embarcacións de Recreo. E, por suposto, hai que estar asegurados. Igual que nos coches, é obrigatorio ter un seguro a terceiros. Xa vedes, aspirantes, hai que ter todos os papéis ao día. A seguridade é o primeiro. Xa sabemos todo o necesario para ter unha embarcación en regra, pero imos ao gran. Para iniciarse no mundo dos barcos de recreo, que nos recomendas, Segundo? E ti, Segundo, que tanto tes navegado en tantas embarcacións diferentes, ti pensas que para ter así como un primeiro contacto, un barquiño como este sería o perfecto? Para andar por aquí, perfecto. Sí. Para un par de personas, 3 personas. Cantas poden ir aquí como máximo? Aquí como máximo 3 personas que están nos papeles. Pode ir unha persona máis, pero se ven a policía... Temos problemas. Que velocidade pode acadar isto? Isto, se lle das marcha, ponse a lancha así de pé. Ponse así? No, pero non queremos tanto, algo... Ti queres mirar como se pon... No, un segundo non quero probar. Aparte, se non teño experiencia, mellor empezar pouco a pouco, non? Con pouquiño e depois, se che gusta andar ao mar, compras un barco máis grande... E xa iremos progresando. Con motor a mellor no centro, e aí xa tens que levar... Tens que ter papeles de patrón e de motorista tamén tens que levar. Vexo que ten o motor, que estás aí dándolle gas, pero ten remos tamén. Ten remos tamén. Porque se pode levar dos dous xeitos. Se queres remar, tamén che digo como hai que remar. Ti vesme a mí incapaz de remar con estes braciños? Se queres, sí. Sí, probar. Todo é a práctica. Vale, e como faríamos para probar? A ver, eu quero ver que tal me manexo. Vamos a muestra. Veña, ven pa cá e me dis. Home, porque terei que ver, non? Me dis que teño que saber remar, pois haberá que probar a ver que tal remamos. A remar é así, mira. A ver. É así como vas ti. Pero teño que sentar aí, non? No, tens de que sentar aí. Onde? Ti faz así. Ánimo, Raquel, que ti podes. Ai, pero isto pesa moitísimo. Dalle así. Doulle, pero... A remo, vela ou motor. Veña con forza, Raquel. A práctica é importantísima para decidir que barco de recreo é o propio para ti. Mira, non nos estamos movendo nada. Estou aquí dándolle... Sí que te move, dalle. Pero non creas que non me costa, sí que me costa. Vamos, Raquel, para comezar, mellor buscar un barco que non requira moito esforzo. Está visto que o remo non é o teu. Mellor será tirar polo motor. Ai, Segundo, que eu estou aquí dalle, xa non podo máis. Non podes, non. Porque dos remos... De remos que non estás acoplada, non? Non é o meu. Nada. Clarísimo. Ten en conta. Moito ollo, navegantes, digo, aspirantes. Hai certas cousas que debes saber antes de pensar en mercar un barco de recreo. Primeiro, antes de meterte en gastos, colle experiencia co temón. Ti apáñate para que che presten un barco e navega todo o que poidas. Tes que ter claro para que quere o barco. Vas pescar fanecas, vas facer esquí acuático ou vas montar festas a bordo cos amigos. Eu vou ir valorando todo o que aprendemos, a ver que decisión tomo. Pero para ir de volta case que mellor a motor, porque como vayamos remando eu non chegamos ata mañá. Non chegamos a no que vai. Bueno, pois veña, recollemos os remos logo. Poden ir así. Poden ir así? Ai, pois veña, así van. Veña, Raquel, algo imos aprendendo. Xa tes claro que os remos non son o teu. Pero non deixa de ser outra opción. Tanto o remo como o motor como a vela son 3 boas alternativas para iniciarse se queremos un barco de recreo. Bueno, xa estamos case chegando para ir pouquiño a pouco, pero mellor corremos que... De volta en Raxó e grazas a Segundo xa temos as cousas máis claras. Pois moitas grazas. Correcto. Dende logo que moito aprendimos durante esta travesía con Segundo, entre outras cousas que este barquiño non é o que eu ando buscando, e como hai moito onde elexir, pois vou darlle unha voltiña a ver se dou co meu barco ideal. Algo se me ocorre. Tipos de barcos. A modiño e con boa letra, pupilos, que isto é algo complicado. Cando falamos de tipos de barcos, o primeiro no que nos fixamos é no tamaño. Nos barcos, o tamaño mídese pola eslora, que é a lonxitude. Por debaixo dos 24 metros son barcos menores e por arriba barcos maiores. Unha vez aclarado isto, imos ver que tipo de embarcación de recreo buscamos. Para pasar un bo rato e gozar da velocidade están as motos de auga.
Os botes soen ir a remo e, na maioría dos casos, contan tamén cun motor fora a borda. Os veleiros son os de maior tradición, móvense grazas ao vento e hainos de moitísimos tipos. Se o de izar e recoller velas non vai contigo, sempre podes optar por un barco de motor. Hainos de todos os tamaños. Os máis grandes e luxosos son os iates. Estas son as opcións que hai no mercado, pero imos ver que lle gusta máis aos galegos. Libreta de exercicios. Vela ou motor? Atópome na capital turística por excelencia das Rías Baixas, en Baiona. E os seus veciños que preferirán? Unha embarcación a vela ou a motor? De recreo a vela. A motor. Gustaría máis a vela, pasa que tampouco sei. Porque consume menos gasolina. Casi que a motor, que me fío mellor das tecnoloxías, non va a ser que nos cambie o tempo tal e como está revolto, para quedar tirados no medio do mar, vamos. Con un motor de 100 ou así, de 6 metros. Vamos de relax. Hay que saber cando se barra o vento, se está vento, mover a vela, non é como motor que vas pa diante e tira millas. A que optarías? Hasta 2.000 euros. Tendo 150.000 ou 200.000 euros non me importaría. Sanxenxo seguramente é unha das capitais da náutica de recreo do Bran galego. Raquel decidiu que para ela o mellor é un barco a motor e agora toca tentear algunha opción de compra. Por iso imos a unha náutica, os concesionarios dos barcos. Pero mellor ir acompañada dun experto que nos saiba aconsellar ben. Raquel vai con Carlos, un mecánico naval de primeira. Hola, Fran. Hola. Mira, esta é Raquel. Hola, que tal, Fran? Bueno, pois nada, que estou decididísima, que quero mercar un barco, ahora xa o teño decidido, e aquí Carlos me dixo que seguro que ti me podías axudar a topar o que ando buscando. Bueno, teño aquí algunha cousiña e, bueno, se ti tes claro un pouco o que buscas ou o que queres, pois vémolo. Fran, vendedor de barcos collido nas patacas. Coñece os segredos de todas as embarcacións, non se lle escapa detalle. E que mellor nos pode buscar o barco que se adapte ás nosas necesidades. Bueno, a ver, Raquel, que non sei, que é o que estás buscando, o tamaño que o mellor che pode encaixar, algo así máis en este tamaño, sobre 4,5 metros, algo poquinho máis grande. Un pouquiño, sí, que sexa máis espacioso, sobre todo que teña motor e ben potente, porque xa che digo que dos remos estiven aí intentando e non é o meu, así que preciso que vaya case solo. Non sei se che... Home, a ver, teño aquí un que a verdade que é relativamente novo, ten poucos anos, está como novo. Sí. Bueno, é un tamaño xa que para tomar o sol, pois está moi ben. Sí que te sollo, Fran, deches no cravo. Tomar o sol, navegar pola ría, soa ben o que dis, pero non vayamos tan rápido. Moi importante, antes de deixarnos levar polas aparencias, compre comprobar en que estado se atopa o barco. Imos ver as cousas fundamentais nas que nos temos que fixar para comprar un barco de recreo. O primeiro é o estado do casco. A ver, pois é moi importante que o casco estea medianamente ben, este vexo que está moi noviño, que non teña osmosis. Sí, son as burbujas que lle salen, unha reacción química de o poliéster coa agua salada. E se tibera que querería dicir? Nada, que había que quitarlle todo e volvelo a tratar outra vez. O segundo é comprobar a hélice. O motor, sí, que non teña golpes, nin a hélice que estea en boas condicións, que non teña un golpe, porque senón despois a navegar o barco vibra, sí, que non teña golpes a cola. Bueno, por fora entón vese ben. Por fora sí que se ve ben, pero é por dentro. Veña, arriba. Alá, espacioso sí que é, eh? O terceiro que temos que mirar é o motor. Aquí a opinión de Carlos é definitiva. Isto o ideal é velo aquí en terra, pero despois o ideal sería que ti o probaras no mar. Atención, aspirantes, que isto é moi importante. Se de verdade estades interesados no barco que vos están amosando, hai que probar como se comporta na auga. E por último, comprobamos os extras, os acabados e os equipos eléctricos. Hai que examinalo todo, que non quede nada sen mirar. E que sería máis ou menos bo? Que levara... Que teña pouquiñas horas. Poucas horas de navegación. Sí. Levará moito tempo parado?
Iso sería bo, non sería bo? A ver, non é bo que un barco estea moito tempo parado, non. Non, porque o motor traballa con agua salada. Eu pensaba que o Eso non é estar bo. quietiño estaba máis novo, pero... No. A ver, é bo subilo, invernalo e gardalo, pero telo moito tempo fora da agua non é bo para a electrónica, para o motor, non lle é moi bo. Encollidos nas patacas, queremos que coñezas todo o que facemos os galegos cos barcos de recreo. É algo do que non se soe falar, pero é importantísimo, son os amarres. Se en unha praza de amarre, esquécete do barco. Para comezar, tes que saber que se poden alugar ou comprar en concesión. En España, a Administración marca que a compra non pode ser por máis de 30 anos. Igual que pasa cos hotéis, o prezo do aluguer varía segundo a localización e a época do ano. En Eivisa, durante o verán, os amarres poden chegar a custar 6.000 euros ao mes por un barco de 12 metros. Por sorte, en Galicia son máis baratos e pola metade telo amarre para todo o ano. Ademais da praza, o Náutico Deportivo ofrece servizos básicos como tomas de auga e electricidade, pero tamén teñen bares e restaurantes, wifi, baños, taller mecánico, o necesario para que non botes nada en falta. Xa examinamos todo en terra e moito nos gusta o que vemos, pero quietos paraos, aínda non é o momento de comprar. Non se pode mercar un barco sen antes probalo no mar. Imos alá! E que teño que ter en conta aí? Pois a ver, que o barco non vibre, que non lle suba a temperatura. Esta, mira, a temperatura é esta, está aquí, pois que non debe pasar da mitad para arriba, onde debe pasar de 175. E o motor como sei que está ben? Pois escoitando a opinión dun experto como Carlos. Encenda ben, que se aguante ben a relentín, tal, máis ou menos como un coche, igual. Moi ben, Raquel. Ti pregúntalle por todo, que non se che escape nada. Un pouco de cara a pedirlle que demos... No, para nada. Seguro? Como cando vas a comprar un coche igual. Vale. Bueno, Fran. Que tal? Pinta ben a cousa, verdade que quedamos Gustoche. bastantes, sí. O que estábamos pensando, Carlos e máis eu, é que, bueno, isto, como cando vas mercar un coche, non? Que nos gustaría, se posible, pois botalo no mar e dar unha voltiña, a ver como se manexa, non sei se... Encollidos nas patacas, mira que nos gusta a parte práctica, a navegar. De acordo, pois mira, vamos ¿Sí? a probar e se verás como xa quedas convencida de todo. Contró, isto non é como sacar o coche do garaxe. Mirade para aí, que despregue de enxeñaría. ¡Alá! Bueno, que chulada, eh? Que ben que se ve o meu barquiño así xa, na auga. Que bonito. Gustache? Sí, claro que me gusta. Descálzame. Sí. Bótame unha man, adentro. Ah, chegou o momento, non? De probar o bólido. Venga, ¿Sí? vamos a probarlo a ver como vai. Veña, Saca os zapatos e ponte cómoda, Raquel, pero non esquezas o que viñeches. É moi importante probar o motor e comprobar que non vibre nin faga ruidos extraños. O motor sona ben, non? Gustache? No, Sí. o motor está moi ben, o barquiño está moi ben, se non xa verás. Sí. Que velocidade pode acabar? Pois este colle sobre uns 35 nudos, máis ou menos, de 35 a 40 nudos. Bueno, vexote aí moi ben manexando o temón, pero terei que ver tamén como se me dá a min. Non sei se é posible que o leve... Sí, podes collelo ti un pouquiño, Ah, a vale, ver que pois tal. venga. Aí, Raquel, non perdes unha. A manexar o barco. E faz ben, Moi importante, pupilos. Non só hai que sacar o barco da auga, tamén tes que probar a levalo. Como me ves aquí? Teño xeito? No, Xa me estou imaginando, Tes moi surcando os mares. Vexo que temos por aquí GPS, todos os operativos en bo estado. Todo en bo estado, está todo Sí. perfecto. Vale, as tanto- luces e todo iso, Sí, porque todo agora... Pregunta todo, Raquel. Moi importante. Se nos queremos afastar máis de 2 millas dos portos, os barcos de recreo teñen que levar un compás e unha radio. E aínda que non son obrigatorias, unhas cartas náuticas tampouco están de máis. Axudan e moito a navegación. Tens que coller un poquinho de práctica, sobre todo a atracar.
Raquel volve do paseo feita unha catedrática da navegación. Ata pode apuntarnos 3 cousas importantes. Lembrade que antes de botarvos a navegar tendes que ter en conta varias cousas. Ter o permiso de navegación ou o PER en plena vixencia, ter o barco asegurado e, por suposto, ter pasada a ITB ou Inspección Técnica de Barcos. Toma de nota porque isto é imprescindible para superar a lección. Eu penso que xa vin todo canto tiña que ver, pero para falar de negocios case mellor que cos pés na terra, non? Pisando terra firme, como ves? Pues nada, teño aí a miña oficina e vamos Sí. Bueno, vou a ver, intentar ver se cerramos. A ver que engaña ese pulso. Bueno, xa verás como te convenzo. Bueno, eu son dura de roer, xa verás ti tamén. Bueno, eu tamén. Títulos náuticos. Moito ollo, pupilos, para sair navegar non vale con saber levar o barco, igual que co coche fai falla carné, que neste caso chámase título náutico, e para sacalo hai que ir a unha escola náutica. Pero o primeiro é pensar ben que tipo de barco queres e para que o vas usar. A máis básica das titulacións de recreo é a licenza de navegación. Permite manexar con luz día barcos de ata 6 metros de eslora e motos de auga de pouca potencia. O seguinte é o PNB, o patrón para a navegación básica. Capacita para gobernar barcos de ata 8 metros de eslora e todo tipo de motos acuáticas. Tamén aumenta a distancia da que te podes afastar dos portos, 5 millas. Despois está o famoso PER, o patrón de embarcacións de recreo. Este xa nos deixa navegar barcos de ata 15 metros e afastarnos 12 millas da costa, case nada. Por suposto, tamén están os títulos de patrón e capitán de iate. Pero para comezar co básico, estes son os 3 que tes que coñecer. Piches como amarrou Fran o barco. Atentos picapeixes que isto é un punto moi importante se non queremos que o barco marche polo mar adiante. Libreta de exercicios. Sabes facer nós náuticos? Unha vez medio escollida a embarcación, hai que coñecer cales son os nudos mariñeiros. Un dos máis importantes é este, o as de guía. Quen sabrá facelo? Por aquí, era por aquí. Cal queres? Concho. O llano. O nudo llano, moi ben. O que máis xixelo de sabes? Caramba, a perfección. Que se cale? O string. Debe ser para xuntar dos cabos. Unha rede... Home, tes ojo. Non. Eu ataría a sogra. É para as sogras, sí? Sí, hostia, para que non se solte. Toca falar en serio de grandes negocios. Deixa de botarlle piropos, canto me pides polo barco se me interesa. A ver, o barco teño en 27.000. 27.000? A modo, Fran, case matas do susto a Raquel. Non sei se terá peto para tanto. O prezo dos barcos. Raquel está moi sorprendida polo prezo. 27.000 euros parecen moitos, pero se temos en conta unhas cousiñas, entenderemos por que este barco é toda unha oportunidade. Que é o que determina enormemente o prezo das embarcacións? Pois o seu motor, o desta barca ten 220 cabalos, a 4 tempos e de inxección. É dicir, que é un bo motor. Ademais é intraborda, o que significa que a hélice vai por fora, pero o motor está dentro do casco. Este mesmo modelo, no Viño do Trinque, estaría en 60.000 euros. Vamos, que estamos diante dunha boa oferta. Trato feito? Trato feito. Un placer facer negocios con vos. Vaya negociante estás feita, Raqueliña. Tomastes boa nota de todos estes consellos? Bueno, pois se os seguides o pé da letra, seguro que a vosa compra será todo un éxito. Repaso da lección. Resumindo, navegantes, para mercar un barco de recreo hai uns puntos que temos que ter moi claros. Antes de comprar, pensa en sair a navegar. Comproba na auga que tipo de embarcación vai máis contigo. Déixate asesorar. Os expertos coñecen que barcos se adaptan mellor ás túas necesidades.
Motor, acabados, osmose, revisa que todo estea nas mellores condicións. E se o barco realmente te convence, non te esquezas de probalo dentro da auga. Non naceche no mar, non? Non nacín no mar, notase. Bueno, pero os mariñeiros nacen ou fanse? Fanse. Fanse, pois entón ainda teño oportunidade. Con mestres como os doxe resulta doado mercar un barco de recreo. Xa vedes, estudantes, lección a lección, estades máis cerca de conseguir o diploma de collidos nas patacas.